Pataca eléctrica. Ingredientes: unha pataca, 6 electrodos de cobre, 6 electrodos de zinc, unha bombilla LED, cables de conexión. Paso 1. Cortar a pataca en 6 cachos. Paso 2. Colocar os electrodos en cada cacho de zinc e de cobre. Paso 3. Conectar o circuito cos cables. Paso 4. Conectar a bombilla ao circuito. Explicación. O ácido da pataca reacciona cos metais dos electrodos, cobre e zinc. Moven electróns a través do circuito creando electricidade de baixo voltaje que nos permite encender unha bombilla LED. Primeiro hai que cortar a pataca en 6 cachos. Ahora poner os... No, un pouco máis. Ahora temos que poñer os electrodos. Ahora necesitamos os cables de conexión. Espera, no. Primero hay que cortar esto. Ahora vamos a conectar esto a la bombilla.